Ai, canto daría eu por saber o que poñen estas cartas. Ai, pero non podo, non. É un delito, carallo. A correspondencia privada é secreta. E ademais tampouco estaría ben, non? Pero, aínda que non poidamos saber o que poñen nas súas cartas a xente de Miranda, sí podemos saber o que fai. Sí? Que, para min, polo menos, é cando menos igual de interesante. Como a Marisa, por exemplo, que reabriu a barbería do pai, non sen problemas, por certo. A nena é unha muller. Bos días. Ai, nena, que viñeches. Ai, que guapa. Ou a que se armou, por poñerlle un nome pouco axeitado a un ganciño. Ya unha cochiña. As culpas, Pabrais. Podíamolo levar nós, mamá? Deso nada. Por qué? Porque un can non é un xoguete, Brais. Que non vai coidar. Tamén asistimos ao debut dos zoupós. Xa vos vexo dentro de 20 anos falando da vosa primeira actuación. Foi no Metralla, un bar de Miranda que... Vaya antes, verdade. E o nome do Metralla vai quedar grabado nas vosas memorias. Non vedes que é moi importante debutar nun sitio que teña clase? Pero a barbería de papá. A ver, como lle chamamos? Lucas, vais a chamar Lucas? Lucas. Lucas. Chámase Lucas. Sí. Pero eso é un insulto, Alfonso. Un insulto vos que non se poden pasar por riba. Veñame, veña, que cousa de neno. De nenos non, é cousa de mortos. Dos meus mortos, de todos os Lucas que están nos nichos do cemiterio. Quero que me diga lo que teño que facer. E tesmo que dicir tú, Pepiño, porque eu non sei se deixarlle ou non. Hai que falar cos rapaces e que preparen unhas pezas bonitas e ala. Viño de falar con teu pai. De quen é teu pai? O alcalde. Queren que toquemos na Casa da Cultura dentro de 3 días. Dame un sinal que me faga ver o que teño que facer. Falar cos mortos. O que me faltaba. Temos que dicir a Metralla. Sí, canto antes mellor. Está ben, vou ver de cambiarlle o nome ao can, pero é do meu fillo. Que fago se el lle quere chamar Lucas. Tú fala co teu pícaro e mañá desto do cabeza. Non se pode ir por aí cambiando o nome das cousas. Este é Lucas, e se lle ve na cara. Outro día pasounos algo... Non miras falar da merda esa do concerto, non? Ese que desde pés amiguiños do alcalde. Eu o único que quero é gañar a vida facendo o que sei facer. Que, por certo, é ben parecido ao que facías tú. El estivo con vos dende o principio. Creo que lle debemos esa actuación. Eu tamén... Querede rir? Pois imos escachar todos xuntos coa risa. Busquei o nome máis bonito do mundo para este tipo de coches. A ver, que vos parece? Voulle chamar... Carmela. Pepe, esa é a nosa canción, Pepe. E despois din que non hai milagres. Gracias, Pepiño. Non sabe lo contento que se vai poñer a nena. Gracias. Teño algo que vos comunicar. Houve un pequeno imprevisto. A actuación dos zoupóns non vai ser aquí. Imos tocar no Metralla. Xa sabedes todos onde é. Si tú és Carmela da Cocha, os teus fillos van ser os da Cocha e os seus fillos... Vale. Seguro que non é o dono. Seguro que non lo queres roubar. Antón dixo que levaba días buscando o can. Onde biches tú unha barbería sen revistas, nena? Ai, mamá! Deixa, que me van a pillar! Os zoupós. Este sí que van ser a bomba. Si tío dis. A ver se sequera teñen sorte. En fin, carta para Pura. Puximos aló. A ver que contos se cocen na casa de Pura. Porque hoxe aquí en Miranda a cousa vaivos de contos. Contos de fadas e contos dos outros. Que por acaso son polo mesmo conto. A mesma cousa. Hola. Aquí estamos, traballando un pouco. Mirade que postal, ó. É ben bonita, Ben de Alemanha. Hansel e Gretel. Hansel e Gretel. Moitos contos teñen por ali. E aquí en Miranda tamén, Aquí temos moitos e moi bons. Non sei se sabedes, por exemplo, o do Príncipe do Bosque. Que bonita, Que di que hai moitos, pero moitos anos, vivía aquí unha fermosa princesa. Non. Esta non é a princesa da que eu vos falo. Esta é outra historia. Ten o seu encanto, pero non ten nada que ver. A princesiña vivía nun castelo con seu pai, que era o rei. Vamos ver que pasa con Silvino.
A ver se despois podemos seguir co conto do príncipe do bosque. Que, traballando un pouquiño, non? Fais o que se pode. Xa está. Dalle todo o que che dixen e dentro dunha semana a estar perfecto. Non sei bonito, eh? Gracias, Carmela. Pensei que non ia sair adiante. De eso nada, muller. Vai ser un xato precioso. Que hai bons días. Bos días, Silvino. Home, Silvino, por fin apareces. Estiven esperando por ti, pero como non dabas chegado, vim para aquí. Xa é que ando cavilando aí nos asuntos que mandan na cabeza. Ah, pois veña, que temos traballo que facer. O xa. Pasache algo, Silvino. Estou pensando que como hoxe non é moito chollo, ben o podes facer tú só. E logo? Cousas miñas. Hoxe non vou traballar. Tes algún problema? Cuestións persoais que non lle importan a ninguén máis que a min. Seguro que estás ben? Estou ben. Vale, pois xa me amañarei eu só. Oye, tranquila, o día de hoxe non che vou cobrar, Non quere cobrar. E non estará enfermo. Sí, enfermo, sí. Do que sei eu. Anda a xaneira que ben se lle ve. Que elegante está, don Alfonso. Gústache? Acabo de comprala. Que ben campa. Recórdome o meu Pepe, que en paz descanse. Sempre andaba que daba xenio velo. Bueno, señores, o teu home andaba sempre feito un baldroas. Que mentireira é esa, Ladia. Como persoa que era un bendito. O que era un bola carteiro. E onde vai tan elegante, don Alfonso? Eu sempre ando elegante. Marisa, tes alguén para agora? Non, pero espera un minuto, déixeme recoller estas cousas. Viña a ver se me rebaixaba isto un pouco. É que ven tanto atavío, se pode saber, claro. Non se pode andar aseado e presentable. E a ti que máis che ten? Se quere cortar o pelo ou non? É por dicir algo, muller. Eu non lle vexo nada malo a que os homes anden ben amañados. Gusta mandar limpo, máis nada. Claro que sí, ten razón. Pero ti non ves que tanta festa porque ve Luciado Pazo. Ai, claro. Te tería cabeza. Unha cousa discreta, nada estrambótico. Tranquilo, xa sei. Onde vas tú? Veño a cortar o pelo, Marisa. Está antes don Alfonso, Silvino. Tes para moito? Non sei, pero media horiña non hai quen lle quite. E logo, como é que non estás traballando, Silvino? Mira a ver se podes apurar algo. Total, para lle colocar os 4 pelos ao vello, tampouco hai que parar tanto. 4 pelos, sí, pero que a cabeza ben retellada. E non como outros que non poden dicir eso. Así me gusta don Alfonso, que ten un pelo precioso. Benlle Luciado Pazo de Vilar Maior, non? Daquela ainda me dá tempo de ir xantar. Que, Marisa, é para hoxe? Pero tú que pensas que é isto? Son como un artista. Necesito inspiración. Ai, que chispa ten a condenada. Quen che ia dicir hai uns anos que ia ser a veterinaria de Miranda e que eu lle ia dar clase aos teus fillos? Acordaste cando dicíamos que nos gustaría dar a volta ao mundo coa mochila ao lombo e que non íamos casar nunca? Bueno, o de dar a volta ao mundo ainda estamos a tempo de facelo, eh? E do de casar eu polo menos ainda non o fixen.
Fuches máis lista que a min. E iso que homes tiñas todos os que che dera a gana. Era a rapaza con máis pretendentes de Miranda. Iso non é moito dicir, porque en Miranda moito home para escoller non hai, que digamos. E os que hai, canto máis lonxe deles, mellor. Pois eu non diría tanto. Pero, muller, non me quererá xuntar con esa criatura. Se aínda non hai moito que lle tiña que limpar eu os mocos na clase cando choraba. Tes razón, precisas un máis maduriño. E a ese, teríallos que limpar dentro de pouco. Bo día, señoritas. Bos días, Servando. E compañía. Bos días, Servando. E compañía. Pois Roque máis eu imoslle tomar un vasiño ás viúvas. Que ben non merecemos, despois de estar toda a mañá traballando. Claro, claro. Que pasen bo día, señoritas. Ata logo. Adeus. E ese que mal ten? Educado, traballador, limpo. De cal dos dous me falas? De Roque ou de Servando? De Servando, muller. Roque pareceme demasiado tímido pro meu gusto. Sí, pero ten ese aquel misterioso. Xa está. Que tal me quedou? Penso que moi ben. Sí, perfecto. A ver, Alfonso, que hai xente esperando, e máis xa non se lle pode facer. Silvino, espera. É que non teño todo o día, Marisa. E a ti como se che ocorre agora cortar o pelo tanto? Agora estás todos os días na barbería, Silvino. Un día así e outro tamén. Un home ten que coidar a súa apariencia. Que saberedes vosotros, ignorantes. Pois ben que tardaches en caer da burra. Ala, toda túa. Eladia, está ben, non? É discreto. Sí, home, sí. Está moi ben. Total, a Lucía gusta igual. Vino outra vez. A quen viu outra vez, don Amador? O cervo, muller, o cervo. Ese é o que parece o único que quere é rirse de min. Ponse mediante con moito perendengue e eu sen poder velarlle o golpe para zorregarlle un botiro. Como que chiquita? En Miranda non hai cervos, só. Xente con cornos, sí, pero cervos. Aí ven máis de 30 anos que non se ven por aquí. Pois eu vino, tan realmente como que son o vosso cura. Por que non vas ao oculista e dile que o único que ves son as túas fantasías? E tú que fixeches que estás tan raro? Nada. Amañou un pouco o pelo. Cortei, non máis nada. Moi fachendoso campas tú últimamente, Picaflor. Por que non vas pronto ao teu cervo? Bos días. Vosotros xa vistes. Empezou el. Tamén tes a Camilo, o da banda de música. É bo tipo. E, ademais, está viúvo. Pero ese ten un problema moi serio. Sí, cal? Que no lote vai incluído o fenómeno de Emilio. Ai, sí. Onde está un, está o outro. É o carteiro? Ai, muller, ese como a que non o ten, está noutro mundo. Sí. Pero alguén ten que haber para ti. Oi, Antón, que sorpresa. Bos días, estaba aberto. Que tal, Antón? Nada, viña a ver se estaba Alfonso para lle dar o boletín da cooperativa, como hai tanto tempo que non vai por ali. Éche ben raro verte fora da cooperativa. É que teño moito traballo. Está ben que de cando en vez saias dali para ver o que paga a pena da vila. Sobre todo porque o que paga a pena da vila non se deixa ver moito pola cooperativa. Bueno, teño que marchar, que teño chollo. Daslle tú o boletín a Alfonso? E este que che parece? Quen? Antón, que che parece para min? Antón, pois... Ben, non? A verdade, non sei como non pensamos nel antes. Seguramente porque xa hai outra que lle puxo o cebo e parece que picou. Ai, sí. Quen? Non me mires así. Eu estou pasando por unha separación despois de moitos anos de matrimonio e non che estou para andar en máis feiras. Pero se o teu con Antón xa non vende agora. Canto tempo hai daquilo? 15 anos? 20. Durou un brán e aí acabou todo. Pois se cadra hai unha segunda parte. Aquí estamos.
A que ten que buscar mozo es ti, non eu. Non sei eu a quen lle fará máis falta. Vas querer outro café? Sí, por favor. Pois daquela nada de falar de Antón. Nin como candidato para min. Oi, es terrible. Só unha cousa, Carmela, e isto dígocho como amiga. Se che gusta Antón, porque que tú lle gustase máis que evidente, deixa de facelo parvo e ensinalle as cartas. Non tes nada que perder. Está ben, como na misa. Xa está. Xa acabaches? De mirar o que che pode sentar mellor, sí. Agora voucho cortar. Ah, Como queres que che corte? non sei, Marisa. Como que non sabes? Como cortaba o pelo antes? A navalla? Coa navalla, logo. Quen che cortaba? Cortaba eu. E cando era algo máis pícaro, o meu irmão. Pero contigo é diferente, non me importa pagar. Xa se ve que tes moito xeito. Pois a ver que se pode facer. Tú deixame a min que xa verás como quedas contento. Contento xa estou, Marisa. Que, Silvino? Vas facela permanente, ou? Cala, Castrón, fora de aí! Vaite que estou traballando. Chama un pintor para que lle dea unha mao de pintura. Ou mellor un albanel para que lle levante un muriño por diante da cara. Caso, que son uns túzaros. Ademais non é nada feo. Non sei como podedes comer esa porcallada despois de xantar. Non é unha porcallada, sabe ben. É bonita a chaqueta, don Alfonso, é nova. Sí, e espero que dure moitos anos. E cortáchelo o pelo. Vas a algunha festa? Non, non vou a ninguna festa. E logo, por que vas tan elegante? Va, bella, cala a boca, cala a boquiña. Seguro que algunha muller hai polo medio. Sí, é o mesmo que dixen eu. Pero non tedes nada que facer. Por que non lles botaron os petardos ao culo e me deixades en paz? Tío, é certo que o cuira viu un cervo? Iso que dir. En Miranda non hai cervos. Non, pero houve un tempo que estaban os montes cheos. Eu teño visto máis dun. Ou se cadra, aínda queda algún. O único cervo que queda en Miranda é o cervo do conto. Que conto? Non sabedes o conto do príncipe do bosque? Home, el que ven de fora. Pero tú, que és daqui, nunca che contou teu pai? Miña nana me deixa escoitar algúns contos do meu pai. Din que ainda son moi novo. Mirade. Conta a lenda que hai moitos séculos, 800 ou 900 anos. Antes de que inventara a televisión. Sí, moito antes. Da electricidade. Tamén. Sí, antes que inventaran os avións e os coches e as neveiras e todo eso. Conta que había un rei aquí en Miranda que tiña unha filla. Entón, se o pai era rei, a filla era princesa. Sí. E esa princesa era moi fermosa. Unha princesa de que tipo? Estilo Borbón ou estilo Estefanía de Mónaco? Pero que máis ten? Unha princesa dos contos. A próxima interrupción non hai bocadillo. Vale? Ben, a princesa era moi fermosa e os príncipes máis guapos do mundo querían casar con ela. Pero ela rexeitábaos porque estaba namorada dun leñador que coñecera un día que andaba paseando polo bosque. A parella levaba o seu amor en segredo porque sabían que o rei non aceptaba esa relación. Que... Por que non lles deixaba ser mozos? Home, porque ela era unha princesa e ele era un traballador do monte. E ao rei eso non lle gustaba. Échevos ben certo que un veterinario non é a persoa máis axeitada para contar lendas como estas, Presto fai falta un home de letras. E quen máis sabe de letras neste mundo é un carteiro. Como un carteiro ninguén. O conto segue así. O amor da parella era tan intenso que a princesa aproveitaba a menor oportunidade para ir ao bosque na procura do seu amante. E o rei, claro, non tardou en ver o extraño comportamento da filla. E un día mandou que a seguisen polo bosque. O emisario contoulle ao rei o que viu. E cando a princesiña volveu ao castelo, o rei mandou que a encerrasen na torre. E encargoulle a un sicario. Un que? Un soldado da súa garda, un home calquera. Encargoulle a ese home que matara ao leñador. A princesa desde a súa torre viuse ir aquel home armado e comprendeu a sorte que lle esperaba o seu amado. Chorou tanto que as fadas do bosque se compadeceron
e fixeron algo maravilloso. O enviado do rei deu voltas e voltas polo bosque, pero nunca atopou o mozo. O único que viu foi un cervo. Un cervo magnífico, maravilloso, era bonitísimo. E non parecía terlle medo. O home quería o matar. Pero pensou que se o facía, o rei ia dicir que en vez de facer o que tiña que facer, dedicábase a cazar. E así foi como deixou marchar o cervo. O home contoulle ao rei que non atopara o misterioso amante. E o rei mandouno outra vez para o bosque, que seguira buscando o mozo. Pero non o atopou. No seu lugar sempre vía o cervo. O rei, arrepentido por pensar mal da súa filla, mandou que a sacaran da torre. A princesa non tardou moito en volver ao bosque para se reunir co seu amado, pero non o atopou. Só atopou un cervo. E sabe de lo que fixeron as fadas? Transformaron na cervo tamén. Home, sí, pero non dicíades que non sabía de lo conto. Home, era visto. En fin, que foron felices e aínda hai quen di que os ve polo bosque convertidos nun príncipe e nunha princesa dos cervos. Gustou vos? E non lles era mellor ás fadas ir falar co rei e convencelo de que os deixaran casar en vez de tanto barullo? Sí. É máis fácil convencer alguén que converter un home nun animal. Home, sí, pero bueno. Ou tamén converter o leñador nun tigre para comer o fulano que ia matar. Ou dar superpoderes ou algo así. Ou denunciar ao rei a policía porque non se pode andar matando xente. Nin retendo as rapazas a forza nunha torre, ou... Pero vosotros sodes uns monstruos. Pero non sabedes lo que é o romanticismo. Non tendes fantasía nin imaginación. Imos ver. É moi fácil. Chego e digo yo. Antón, por... Eu estou parva. Servando, isto non é o que parece, Xa. Non te preocupes. Non vos molestamos máis. Temos presa. Por hoxe xa está ben de facelo ridículo. Marcho. Carmela! Que faz? Ya el vinte aí parada e pensei que ao mellor querías algo. Sí, pasaba por aquí e vin comprar unhas botas. Eso, unhas botas. Pero se ainda comprache unhas novas o outro día. Pois quero outras. Ah, vale. Pois nada, pasa. Xa estás. Xa? Sí, cortado e barbeado. Xa. E canto é? 1500. 1500. Agora che dou a volta. No, deixa así, Marisa. Moitas gracias. A atención me pagou a pena. Pois, ata logo e gracias. Xa. Oi, Marisa, estaba pensando que... Que? Que se cadra... Podíamos ir tomar algún día destes por aí xuntos. Non sei, non me parece boa idea. Tú és un cliente e non está ben mesturar os negocios coa diversión. Non, se eu dicía por dicir algo, por non ter a boca calada, pero... Se non queres, pois nada. Pois non. Pois veña. Pois ala, ata logo. Ai, pagueche? Sí. Que che parecen estas? Ben, Proba, se queres. non deixa, son o meu número. Van vir ben.
Que lles pasou ás outras? Nada. Pero quero máis. Botas. Antón, eu quería che dicir que... Ben, que... Digas? Que podíamos ir... Chegou a semente que pedimos. Venos atendendo tú, anda, que xa vou agora. É que é mellor que veñas tú. Xa sabes que eu non me remeso ben con estas cousas. E con que te remexerás ben tú? Eu que sei, con outras cousas. Pois xa me dirás tú con que cousas. Vou ter que ir indo. Ás veces até parece que son imprescindible. A ver, que me querías dicir? Deixa, non é nada, xa falaremos noutro momento. Non, Miguel, fala. Non, de verdade, noutro momento. Antón, ves ou non ves, para hoxe? Xa vou, Susiño. Ata logo, Carmela. Non sei eu se paga a pena botar toda a vida a catro patas. De que fala? De nada, dun conto. É que non me casa ben historia. Porque és un pícaro para entender as historias de amor. Vea, se ti estiveses moi namorada de alguén, non che importaría ter catro pernas e levar cornos? Pero que historias lle contas ti? Non lle fagas caso, é un túzaro que non entende nada. Veredes, é unha historia dunha princesa moi fermosa que un Sinto, día... Alfonso. Pero teño que marchar para clase. Eu. Adeus, Alfonso. Carmela, tú crees que... Sí, xa cho dixen 1000 veces. A americana é moi bonita. O pelo telo moi ben e consérvaste de maravilla. Algo máis? No, nada. Hai unha muller, non? Non. Sí que hai. A ti non che gustaba como era a do Pazo, esta... Pois mira que non hai anos deso. Lucía Quintas. Non me digas que aínda che quitó o sono esa muller. Home, por fin apareces. Mira que hora é. Estamos esperando, temos que ir a atender un parto. Xa, é que non dormí nada ben hoxe pola noite. Deronche garrafón onte, non? Mira como fala o vello cando quere. Vaya par de dous. Veña, Silvino, que é tarde. Que che pasa, Silvino? Moi calado vas. É porque me había pasar nada. Queres que falemos? Ás veces senta ben falar cun amigo. Axúdache a sentirte mellor. Si, era o que me faltaba. Para que o saiba toda a vila e se anden a rir de min despois. Cá. Silvino, eu non lle vou dicir a ninguén. Entón, para que queres que cho conte? Nada, non dixen nada. Cuidado aí. É que ando a facer as beiras aí a unha, pero non me fai caso. Home, eu non son a máis indicada para lle dar consellos sentimentais a ninguén, pero non sei. A ti, cando che gusta alguén, como faz para intimar? Que como lle ataco? Eso. Pois... Eu, cando era mozo, xa sabes, non? E ías polas festas, o que facías era pedirlle unha moza a bailar. E se che decía que si era cargo, quería. Entón xa despois xa tiñas que ir polos fuciños, a ver se... E se non puña moitas pegas, pois... Nada, xa tiñas franco de ría para... Tú xa me entendes, non? Eso dábache resultado. Resultado daba. Pero tamén levabas cada sumantes. Xa podo imaginar o espectáculo. E agora como fas? Pois máis ou menos por aí ando a conto. Pero se che digo a verdade, Carmela, daquela ben pouco me importaba que me dixeran que non. Se che dicía unha que non, ías por outra e punto. Pero esta dame medo escalarallar o chollo. Pois é así, hai algo que as mulleres apreciamos moito. A sinceridade. Dille abertamente que che gusta. Tú toleaches, como che vou dicir? Queres que me mande ao carallo ou que? Home, ese é un risco que tes que asumir. Tes que ser ti mesmo. Silvino, non finxir que és diferente do que realmente és. Demóstralle que che gusta.
E o moi túzaro nunca se farta de se rir de min. Sempre aparece cando estou mirando por outro lado. Don Amador, é que non sabe que os cervos non se poden cazar. Están protegidos. Pero non dicides que en Miranda non hai cervos. O último cazou no meu pai, hai máis de 30 anos. Podes estar contento. Pois se non existe, como vosotros dicides, non pasa nada porque eu lle zorrego un par de tiros. Non fala así, don Amador, que non é o seu carácter. Ese é o príncipe, meu pobre. Sí, muller, un príncipe. Un príncipe cornudo co seu amigo sacauntos. Sí. Pareces pardo. Non ves que che está tomando pelo? Cando biches tú un príncipe que fora un cervo? Tampouco nunca se me apareceu a Virxe do Carme, creo nela como unha luz do día. Eso é distinto, Bertudes. É un acto de fe. Pero que un cervo se converta en príncipe é outra cousa. Os animais non se converten en xente, nin a xente en cousas raras. Pero, don Amador, na Biblia había unha que se convertía en estatua de sal. Como se chamaba? A muller de Lot, ignorante. Pero non penso discutir das interpretacións das Sagradas Escrituras nun bar con auga ardente polo medio. Paso. Se o cura di que ve un cervo, é que o viu. Os curas non minten. En Miranda non hai cervos. O príncipe do conto. Que conto? Ou a princesa. Que princesa? Non. Non porque ten cornos. E as femias non teñen. Este é un macho. Deberíamos ir onde o cura e dicirlle que nos leve con el. Si, ó, vai nos levar. Co ben que lle caemos... Bo, hai no que intentar, ó. Eu nunca vin como caza un cervo. Ni no vas ver, en Miranda non hai cervos. Xa estou farto de tanto contalo. E aínda por riba non me cree ninguén. Tú creesme, non, Segundo? O Roque di que é moi difícil, que en Miranda non hai cervos. E tú que dis? Eu que queres que te diga? Parece cousa de tolos. De tolos? Sí, home, sí. Moi ben. Pois se un día me pilla coa escopeta, non nos salva nin os uso en corda. Ese é o príncipe. Tamén tú, Servando. Home, por Deus. Non hai príncipes que se converten en cervos. Eso nunca se deu. Son andrómenas que se lles contan aos nenos, son. Mira para aí. Que pasa? Un cogumelo dos cabaleiros. Son moi sabedores. Non, se este non vai pensar que estou tolo. Servando. Servando. Que pasa? Mira. Mira aí o tes. O qué? O cervo. Eu non vexo nada. Estaba aí igualmente, home. Pero o moi túzaro xa fuxiu. Xa fuxiu. Porque tú viches algo. Deixa estar Servando, é igual. Onde vas con esa roupa? Non a ningún sitio. Ai, ó, non te vin así vestido nin da boda de teu irmão. Custa mandar arreglado. Ola, carallo, tú sempre tiveches moito garbo. Oi, tú atendo o teu, que os demais xa atendemos o noso, un respeto. Señora Virtudes, teme que dicir aí que lle debo, que hai que ser serios. Son 15.420 e eso sen contar as veces que invitou a casa. Desta semana non pasa, sen falta. O que tes é moita labia. E agora voume barbear e arreglar un pouco o pelo. Pero se ainda cortache o pelo onte se case non tes barba. Hai que coidarse, que senón non te respetan. Ai, Marisa, non sei saber algo que cortar, ó. Marisa, podesme cortar o pelo? Déixame mirar. Pero se non hai ninguén. Pero podo ter algunha vez collida, non? A ver, espilleira, ves nos cuartos... Sí, podo che cortar o pelo. Non puiden. Quixenllo dicir, pero estaba ocupado e chegou Suso e díxolle que tiñan algo que facer. Vai, excusa. Non é excusa ningunha. Pois dixeraslle igual. Non podía, non era o momento. E cando vai ser o momento? Pois cando teña a oportunidade de dicirllo. E ademais a ti que che vai nesto? Nada, muller, era por amolar.
Xa estás. Xa? Sí. Home, é que non lle das tempo a que medre. Quedaches ben, ben, ben. Oye, Marisa, por aquí e por atrás, ao mellor non se pode... Non, non, así está ben. Seguro? Mira que... Que pasa? Non che gusta o meu estilo? Sí, que me gusta, non? Tens razón, quedou perfecto. A ver logo. Toma. Agora che dou a volta. Non, deixa así, Marisa. Deixa así. Ai, Silvino, outra vez. Sí, muller, deixa así. Gracias. Pois, ata outra. No, outro día... Que? Nada. Marcho que teño que ir traballar. Silvino, espera. Xa che dixen eu que por atrás non quedara alá moi... Marisa? Non, é polo que dixeche antes de ir tomar algo. Se queres que vayamos hoxe... Hoxe? Pero que non sei se vou poder. Ah, pois logo nada. Sí, que podo, sí. Se teño algo xo amaño. Pois se me ves buscar aí sobre as 9:30... As 9:30, aquí me terás. Sí. Vale. Cuidado. Que a bendición de Deus Todopoderoso descenda sobre todos vosotros. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Podedes ir en paz. Pensades que eu é parvo? Pois cando vosotros ides eu xa estou de volta. Que queredes? Falar con vostede. Xa. Pero seguro que non ten nada que ver coa doutrina. Va que ninguén vos dixo que calar por non dicir a verdade é tanto pecado como a mentir. Sí. Veña. Ala, falade. É polo cervo. É logo que lle pasa ao cervo. Vosotros tamén o vistes? Non, pero como din que vostede o vai cazar, Ese o cazo que é? Que o mellor nós lle podíamos botar unha man. Se é que existe tal cervo. se cadra, o mellor é que collamos en matalo. Se é o príncipe, como din algúns, podíamos levar polas feiras. Está Antón Suso. Sí, está no seu despacho. E non chegou ningún pedido, ni no vas necesitar para nada. Non o vou necesitar para nada. Pois vou falar con el. Pois vai. Xa vou. Tranquilo, eh? Vou apagar un móvil. Hola, Antón. Senta un segundinho. Perdoa. No, nada, non te preocupes. Claro que me tarda verte, muller. A que hora chegas? Claro, despois ceamos xuntos. Non, muller non, quedas na miña casa, xa o preparou todo. Sí que me tarda verte. Pois veña, ata mañá. Un biquiño. Adeus. Era... Carmela! Carmela!
queres agora, Silvino? Tes champaña? Claro que teño. A ti gusta o champaña, Maris? Sí, sí. Pois veña, trae unha botella, é das caras. A ver, apura que non temos todo o día. Xa vou, xa vou. A estes halles que andar en riba, senón... Ai, e haberá que pedir algo de picar, non? Sí. A ver. Ois tú, canto custa a botella? Pa ti 3.000. 3.000? Pero tú toleaches ou que? E nin con cochitril este foron á discoteca. E o que é, meu amigo? Ui, que carallo. Pois veña, pon unhas cervexas, pero fai como te que se confundiras, eh? E trae uns cacahuetes tamén. Está ben. Que, pásalo ben? Que iso pasas ben? Sí. Que sí, que sí. Botamos un baile? Non, este non é sitio para bailar. No, xo sei, non vou saber eu. Eu fui moi bailarín toda a vida. Era para poñerte a prova a ver se eres unha rapaza de mundo. Aquí tedes. Pero non pediramos champaña? Pero tú que traes aquí? Non che pedín champaña. Que me traes aquí? Pero isto é unha vergonza. Pero estás de cachondeo, pensas que non temos cartos para pagar ou que cara? Deixa, Silvino, mellor marchamos. A queres marchamos? Sí, que a min está me dando sono. Pois marchamos, sí, muller, sí. E contigo xa falarei eu, Oye, pon a chavalada esta toda a traballar, non? Tanto facer ruido ni tanta leria. Xa volverás para pagar o que debes, Gracias por me acompañar. Non é nada. Ben, non mereces. És moi amable. É moi riquiño. Silvino, ata mañá. Ata mañá. Ola, mamá. Podo chegar hoxe un pouco máis tarde? É que temos ensaio co grupo. Por que compraches unhas botas novas? Non che valían as outras? Sí que me valían. Entón? Cousas miñas. Non, como ti sempre dis que non compremos cousas que non necesitemos. Podes vir máis tarde, non te preocupes. Vale. Mamá, non podes falar co cura para que me leve de caza con el? E desde cando se che dá a ti por ir cazar? Ala, compraches outras botas. Sí. E logo? Dixo agora, dixo agora. Mamá, dasme algo de cartos, é que quero ir con Froilán a Tometralla e... Gracias. Xa cho dixen, agora a repartir, Carmela, gustache esta gravata? Non sei se me vai ben con isto. Sí. Segura? Mira que é moi importante para min. Mamá, dasme algo de cartos a min tamén? Mamá, podo vir máis tarde? A gravata perfecta. Non hai máis cartos. Que non se che ocurra volver máis tarde. Marcho a traballar. Caso conseguimos, Sí, por pouco. E a vosotros que vos parece? Podes queixar, o cabalo saiuche ben bo. Isto non vai ser nada. Home, Silvino. Que sorpresa ti por aquí. Que hai? Hoxe non collerá o día libre, non? Deso che quería falar. Hoxe tampouco vas traballar. É que... Pero que tes? Cousas miñas. Ando coa cabeza noutro sitio. A cabeza noutro sitio. O que hai que oír? Oi, Silvino, non andarás namorado. É que sempre que se namora dunha rapaza... Oi, Pepe, o cabalo non ten nada, aí na perna dereita, pero
Vese que colleu algo no pé, pero xa cho mira ela. E ti? Eu marcho. Teño que arreglar aí uns asuntos. Hoxe teño un bo día e non che vou cobrar tampouco. O que eu che diga, este está namorado. Polo menos dime onde vas. Cousas miñas. Un home ten que facer o que ten que facer. Tá? A ver... Sí, a ver... Se ten un problema na articulación, sí. Vese que pisa mal e valle facendo mal na pata. Mira ti por onde me sai. Un home ten que facer o que ten que facer. Que ves? Cortar o pelo outra vez? No. Quería falar contigo, Marisa. Por que non ímos tomar algo como outro día? Non por nada, por lle facer ali gasto a metralla. Non podo. Imos mañá logo. Tampouco vou poder. É pasado? Non podo. Silvino, teñoche que dicir algo. Teño mozo. Coñecino en Barcelona. E chega hoxe. Ven de Breccia, en Italia, que foi levar unhas conservas. É camioneiro. Tivemos unha discusión por teléfono, pero hoxe chamoume e... Xa. Tú caesme moi ben, pero únicamente como amigo. Se pensas ben, é mellor que ser mozos. Porque un amigo é para sempre. Esa historia xa oín antes. Vou tomar algo. Boas a todos. Oi, Silvino, tesme que axudar aí nun asuntiño. Que me ten que axudar é vostede a min, que estou eu diante. Temos que ir a polo cervo. Veña, que teño ganas de pegarlle un tiro ao primeiro que se me poña por diante. Pero serás animal. Garda os tiros pro cervo. Por fin chegas. Sí, estás moi ben. Quédache todo perfectamente. Non é eso, é que quedei con Lucía Quintás para comer e quero que veñas. O que me faltaba, de carabina. Hai moito tempo que non a vexo, estou nervioso. E tú é a persoa ideal. Son a persoa ideal para facer de carabina de meu tío. Mírate. Por favor. Que non? Total, non tes nada que facer. Moi amable por recordarme. E ti que sabes se teño que facer ou non? Temos moito tempo en Miranda e nunca saiches. Xa sei que non saio con ninguén, pero se queredes, saio con alguén. E mira, hoxe pode que sexa o primeiro día. E con quen? Cun amigo. Por certo, xa é tarde. E vas a ir así? Tes razón, non quedei con ninguén. Veña, muller, que quero que veñas para que ninguén vexa que Lucía é máis... Pero se xa sabe todo o mundo. Que va, non sabe ninguén. Non me vas convencer. Dixen que non e non. Un día destes non vos vai funcionar a chantaxe emocional comigo. Veña, muller, xa verás como pasas ben. Lucía é unha muller moi simpática, vaiche gustar. Tenche que gustar a ti. Bueno, muller, bueno. Non, se como lle bota man enriba a deixar de se rir de min, aí eso va. A ti non che dará pena, non, Silvino? Porque como tú... Pena? Non é porque me había dar pena. Pero para min, que o único cervo que hai aquí é o do conto. Pero polos cravos de Cristo, teño unha parroquia che de incrédulos. Pois digo, chico, cervo existe, que o vin eu. Andar cun camioneiro manda, carallo. Pero a culpa é dela. Hai que andar con ollo, que nunca se sabe por onde vai aparecer.
Pois non dan chegado, pasaríalles algo. Ainda non é a hora. Alegras a cara, muller. Que isto é unha comida que non é un funeral. Tes razón, pero tens que admitir que estar aquí de carabina non che é moi agradable. De carabina, tes cada cousa. Mira, ia ben. Chego tarde. Hola. Hola. Que guapo estás, Alfonso. Non pasa o tempo para ti. Va, non sexas mentireira. Tú sí que estás ben. Mira, a miña sobrinha Carmela, acordaste dela? Ai, non me vou acordar. A última vez que te vin eras unha cativiña. Eras así. Ai, como estás? Moi ben, gracias. Seguro que tedes tantas cousas das que falar, non vos importará que vos deixe sós. Pero que eu non vin só, o meu sobrinho está aparcando o coche. Ala, senta, que así tes con quen falar. Desculpade un momentiño, que vou ver por que tarda tanto. Pensei que a cousa podía ir a peor, pero estaba equivocada. Agora resulta que a moza de meu tío... Non é a miña moza. Xa, pois que unha amiga de meu tío me busca unha compañía. Xa verás como che cai ben. Dame igual a ser un calquera. Mira, escoita, Carmela. Non, escoítame, tía min. Xa sei que estás moi preocupado pola miña vida Bueno, sentimental. escoita. Pero non che consinto que me montes trampas destas, eh? Cando queira quedar cun home, xo escollerei eu. Non o fagas ti por min, que seguro que me buscaches un corentón gordo e amargado. Corentón, sí. Gordo eu creo que non estou. Pero agora que o dis, a mellor poño unha dieta. E amargado sí que non me vexo, Pódeme alguén explicar este misterio? Ai, eu non sei nada, eh? Venga, senta. Así que ti é o sobrinho de Lucía. Sí, o meu sobrinho preferido. Vaya casualidade. Sí, a vida está chea de casualidades, sí. Que máis ten o sobrinho? O que importa son os tíos, non si? Aí, non falaches. É verdad que me digo algo, non? É a verdad. Bueno, a ver. Normalmente sempre andaba por aquí. Pois como se me poña a tiro vai acordar a hallada. Andará. Que carallo. Oi, Silvino. Apura mir facer de menores. Esta maldita próstata cada día que pasa apreta máis. Ti está a espreita, que en calquera momento aparece. Perda cuidado. Quieto aí, bonito, quieto. Quieto aí. Que? Nada. Nada? Pois é unha pena, porque cas ganas que lle teño ese cornudo... Don Amador, eu non sei se hai cervo ou non, pero vai ser mellor deixalo, Total, non lle fai mal a ninguén, para que o imos matar. O que tú queiras. Pero eu digo che que a aparecer. Unha fecha de viño? Trai logo. Déalle aí. Este é bo, Ya está por ela chamarlle tu viño. Pois, vai ou vai. Como lle deran isto nas bodas de Canaán, non había de valer o milagre. Tamén pro que lles custou. Pois parece que o cervo vai seguir polo bosque adiante. Ai, canta razón ten Silvino. Que mal lle pode facer un cervo a ninguén, home. Ainda que sexa do noso conto, o príncipe do bosque. Claro que tamén pode estar equivocado, Pero mire, deixa ver. Non? Vinte esperar, que non me daba chegado a hora de verte. Estou aquí, Botácheme de menos? Estive moi ocupado, moitos sitios. Valencia, Benavente, Maranza do Miño, Motilla. Vi moitas cousas, pero nada como a ti. Que
cousas dis. Aquí, este máis eu, Dous animais, todo o día na ruta. Pero cando chegamos a casa, chegamos a casa. Ai, meu príncipe, que ganas tiña de verte. Un príncipe. Menos mal que me trouxeches ti. Como tivese que esperar por Alfonso, levaba a Clara. Digo, eu. Botaron toda a noite como se nosotros non estivésemos ali. E despois ian para a túa casa. Polo visto aquí había moita xente. Sí, a ver que fago eu. Ainda non hai poder ir. Porque xa me dixo miña tía, como chegues antes da medianoite, mato. O seu é que foran por o pazo, pero como está pechado todo ano, é co frío que de vir. E che boa casualidade, non? Túa tía e meu tío xuntos. Sí, que desde hai ben anos. O que non entendo é por que o queren manter en segredo. Total, xa o sabe todo o mundo. Deixos. No restaurante pensaron que nós tamén éramos parella. Sí. Bueno, vemos mañá, non? Sí. Mamá! Mira que nos ven facer unha visita. Eso? Un bello amigo.